Todavía, primeiro punto, dación de conta da constitución dos grupos políticos municipais. Están constituídos xa, vamos, presentamos. Segundo punto. Proposta de acordo sobre a periodicidade das sesións do Pleno. Alguna intervención? Eu quería facer unha intervención. Primeiro, bos días, presentarme, son César, represento a Asamblea Cidade de Carral. Debedes perdoar porque é a primeira vez que interveño, o mellor as miñas palabras non son as mellores asitadas aquí aos plenos, así que pouco a pouco espero coller un poquinho de experiencia. En canto a este punto, quería comentar que o pobo é quen máis ordea. Eso debe ser o principio rector, non só do goberno, senón de calquer cargo público. Dende logo, é a razón de ser da Asamblea Cidade de Carral, porque queremos maior poder de decisión para a cidadanía. Pero para que o pobo poida ordenar, o primeiro que ten que facer a corporación é facilitarlle a información e o acceso á institución. Desenvolver os plenos polas mañás en horario laboral. Non só coarta a participación da veciñanza, senón que en algúns casos impide e bloquea directamente a asistencia. Señor Mouriño, que maldade ten pensado facer para agachar os plenos á veciñanza ou é porque sente vergoña pola súa nefasta xestión e nula eficiencia? Como amosa o feito de que nunha década foi quen de afundir o Concello que non só ten unha grande débeda, senón que ten coartado o acceso aos novos créditos e, polo tanto, non poderá financiar mediante crédito novas inversións durante o ano 2015 ou arrastrar un remanente de tesorería negativo do exercicio orzamentario anterior, tal e como indica o informe da intervención municipal. Asemade, aínda quedan por pagar no orzamento 2015 46.687,48 euros, que non foron pagados no ano 2014. Neste sentido, lamentamos que diante do colapso económico que impide financiar mediante crédito investimentos durante o 2015, en lugar de buscar a eficiencia e moderar o gasto, o Goberno municipal incrementou en preto de €500.000 o gasto corriente, comprometendo o 86% do orzamento, tal e como sinala o informe da intervención que acompaña os orzamentos deste ano. Na estrutura orzamentaria vese que entre os gastos de persoal e os gastos correntes de funcionamento do Concello gástanse 2,7 millóns sobre o total de 3,3, o que supón uns gastos fixos estruturais do 80% do orzamento. Se engadimos as cantidades destinadas a pagar a débeda, alcánzase un total de 2,9 millóns que supón o 86% do orzamento. A falta de execución nos orzamentos dos anos 2013 e 2014 foron do 57% e o 50% respectivamente, no referente ao capítulo 6 de inversións, o que supón que en plena crise o Concello de Carral permitiuse o luxo de deixar sen executar máis da metade das inversións reais. Inversións que permitirían mellorar a calidade de vida da veciñanza, promover a economía local e xerar emprego. Os datos demostran con claridade a pésima xestión dos populares, pero polo que se desprende das propostas que trae o novo goberno, a cousa empeorará durante este mandato, aínda que eso sexa polo incremento da súa nómina. É vostede tan chapuceiro e amosa tan pouco interese por cumplir coa legalidade vixente que nin se molestou en asinar a documentación correspondente ao pleno de hoxe, en tempo e en forma, convertendo esta sesión en nula de pleno dereito, así como os acordos que nela se tomen. Por cento, algúns deles é ilegal, como a diarrea de dedicacións que pretende aprobar hoxe. Dende a Asamblea Cidade de Carral propoñemos que os plenos volvan a ser polas tardes, a partir das 8, por exemplo. E se lle parece tan mala a proposta, explique os motivos porque non o fai. Do contrario, estará aceptando que se tratan de motivos espúreos. Por a miña banda. Bueno, eu quería tamén, antes de nada presentarme, Pablo Couto López, son o portavoz do Grupo Socialista Municipal de Carral. É referente a este punto, o punto 2, que é o tema da periodicidade e o ordenamento no día que se pon a sesión do pleno, pois estamos de novo un total desacordo. É dicir, facer as sesións pola mañá ás 12 do mediodía, o único que leva é que o povo non poda asistir aos plenos e moitas veces incluso compañeros non podan conciliar a vida laboral
a vida municipal. Pensamos que, ademais, que o resto de concelleiros do Grupo Popular estimamos que tanto les daría, xa que prácticamente todos ou están en situación de retirados ou son personal do Concello, é dicir, con dedicacións parciais, con dedicacións exclusivas, a veces agachadas como dedicacións parciais. Entón entendemos que a hora do pleno debe ser as 8 da tarde. Por lo tanto, pedimos que o señor alcalde recapacite e poña para que puedan asistir o máximo número de persoas e así non se dificulte a labor de oposición e de fiscalización desde a oposición, que estes plenos pasen a ser as 8 da tarde. Muchas gracias. Señora Duarte. Sí, en cuestión, pues, están propostas aos plenos unha vez cada 2 meses. O horario está previsto para esa hora da mañá, aproveitando que están os funcionarios e a xente dos departamentos para traballar nele. Entendemos que aquí os que estamos nadie veo obrigado a asumir ningún cargo político, por lo tanto, pues nós temos que asumir a nosa responsabilidade de goberno e se ustedes non poden compatibilizar a súa vida laboral e profesional con esta misión que temos que tirar para diante con ela, pois non de pensar. O público, a ser un pueblo, pois se pode vir, evidentemente ben, e aquí está presente. Por lo tanto, nós entendemos que é o horario idóneo para facer estas sesións plenarias, como outros moitos concellos, que non é o único canal. Pero idóneo terá que dicir a xente, non? Por favor. Non nós, non? Perdón. Queres algo máis? Sí, eu quería comentar en canto ao que dixo vostede, non sei por que fala de funcionariado para nada. Os funcionarios afectados neste caso que poden asistir, ou teñen que asistir, perdón, aos plenos, e un que abra a porta, que creo que polas tardes non está aberto, un policía municipal que creo que polas tardes tamén traballa, está aquí no Concello, e logo temos outros 2 funcionarios aquí sentados na mesa, que creo que teñen o que se chama, un momentiño, a dedicación exclusiva. A dedicación exclusiva significa que tanto poden vir pola tarde cando así se lle manda, me parece. Non estou moi seguro de como é a normativa, co cual a mí do funcionariado non me hable. Logo, en canto ao como se chama isto, poder traballar e poder, por outro lado, asistir aos plenos, me parece bastante hipócrita decir eso, porque non vexo por ningún lado porque unha persona traballadora non pode axudar e participar nas cousas do seu concello, que ten que estar parado como eu, que ten non facer nada como outros, de estar xubilado como outros, de ser o seu traballo. Non, temos unha lei que nestes momentos os traballadores si lles indica que si teñen un cargo público poden faltar o seu traballo por lei. Si, eso existe, existe no Estatuto dos Traballadores. Pero que o que pasa? Que resulta que nestes momentos de crise hai moito problema co traballo, e sobre todo non fai moito un partido, non sei cal, ali en Madrid, fixe un cambio, unha reforma laboral pola que en calquer momento poden coller e botarte do traballo, estando cumplindo cos teu deber e estar no dereito este. Así que non me fale tampouco de laboral. En canto ao público que hai aquí, como pode ver, a maioría son o de un lado o de outro. Perdón, son todos deste lado. E veñen a vernos, a animarnos, porque estamos comenzando e queren que sigamos axudando. E, sin embargo, polo outro lado, que non está, entre comillas, politizado, está aquí, non hai nadie. Nadie. Perdón, está a prensa, disculpen. Son os outros. Entón, o maior perxudicado de que sea polas mañás, como pode ver, é o pobo. O pobo non asiste. De acordo? Eu simplemente, pois, un pouco incidir en ese asunto. Señor Couto, sí. Sí, simplemente, pois, volver a incidir en ese asunto. Creemos que as razóns que acaba de dar a portavoz popular non son válidas e non é simplemente, pois, poñer unha excusa para facelas pola mañá polo interés que teñen, que realmente non é que estén os funcionarios, que os funcionarios, como moitos concellos, están ás 8 da tarde. Concellos moito máis grandes que Carral están ás 8 da tarde. E o único que fai esas corporacións é intentar compatibilizar a vida laboral, a vida do municipal e, sobre todo, que asista a xente do público. Porque, ao final, para quen traballamos todos. Se esta xente, se non temos público, é como facer isto a oscuras. Eso non é
o que ten que facer o Concello, nin o Concello de Carral nin ningún. Polo tanto, volvo a pedir que os plenos se pasen ás 8 da tarde, como na maioría dos sitios que están ás 8 da tarde, e non se poñen excusas de que fai falta funciones o demais. O ideal sería que este pleno xa estuvese radiado, non solamente os periodistas, sino que Carral Radio, lamentablemente non funciona, que funcionase, estuvese radiado, que todo o mundo pudese escoitar. De momento seguimos co oscurantismo, sigue o povo enterándose do que lle dá a corporación municipal, simple e llanamente, e non hai unha labor de crítica nin de nada por parte do público, por parte dos veciños, porque é imposible que a fagan, porque non poden asistir, están traballando ou nas súas labores, e se se fai ás 8 da tarde, como se reúne calquer tipo de asociación, por algo será, por algo se reúne ás 8 da tarde, porque pode todo o mundo, sería moi bo para este Concello, porque se abrirían as portas e dunha vez podríamos ter a xente aquí enterándose do que realmente pasa, que pasan cousas, e moitas delas moi graves. Gracias. Sí. Vou a ser moi breve en responder isto, é dicir, os representantes do pueblo están sentados aquí como unhas eleccións e ustedes son a voz crítica do sector dos veciños de Carral. Non seremos outra parte, entonces un pleno normalmente está feito por o equipo de goberno, por a corporación, por toda a corporación. O público non tería voz en que estuviera aquí. O pleno é público. Aparte non hai nada oscurantismo ni nada secreto. Aquí está o secretario. Este pleno está se levantando a ata dele e vai a ser unha ata pública que todo o mundo pode ler. Tanto que usted di como que digo os compañeros desta mesma corporación. Por tanto, eu non teño nada que decir ao respecto. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Queda aprobado. Terceiro punto da orde do día, proposta de acordo sobre constitución de comisións informativas permanentes. Gracias. As comisións informativas son un elemento fundamental para cumprir coas prácticas de bo goberno, xa que son a canle legalmente establecido para cumprir cos criterios da transparencia corporativa de cara a que o goberno municipal presente a documentación que días despois trasladará ao pleno para a súa aprobación. Neste sentido, dende a Asamblea Cidade de Carral solicitamos que se amplíen os tempos que actualmente está utilizando o Concello en canto a convocatoria das ditas comisións e do propio pleno, para que a oposición, que non dispón nin de persoas con dedicación nin de liberados, teña máis tempo para estudialas e para crear un espacio de diálogo e negociación previo e incluso posterior á comisión que permitan chegar a acordos plenarios que beneficien ao Concello de Carral e as súas xentes. Dende a Asamblea Cidade de Carral, consideramos que a proposta que trae o Goberno local a debate plenario ten dúas eivas. En primer lugar, estamos convencidos que a constitución de tan só dúas comisións informativas permanentes, a de contas e a de asuntos previos ao pleno, supón unha carencia estrutural que dificultará o establecemento de auténticas vías de diálogo e, xa que logo, reducirá a posibilidade de acatar consensos. Entendemos que a corporación tería un funcionamento moito máis operativo se creamos unha comisión por cada área de goberno, presidida pola persoa que ostenta a responsabilidade. A comisión só se convocaría se se leva a aprobación plenaria algún tema relacionado coa área de goberno correspondente a dita comisión. Con esta proposta sería o propio responsable da área, xunto cos técnicos correspondentes, quen defendera a súa proposta na comisión, o que sen dúbida melloraría cualitativamente a exposición do devandito tema e facilitaría a posibilidade de establecer procesos negociadores, pois o responsable del área é a persoa máis capacitada para chegar a acordos. En segundo, consideramos que non é aceitada a proposta de que as comisión estén formadas por 5 membros do PP, 3 do PSOE e un da Asamblea Cidade de Carral, tanto para forrar cartos como para facer máis operativo o funcionamento das comisións. É máis apropiado o voto ponderado, un método que funciona nos concellos máis avanzados e que consiste en asistir un só membro de cada grupo municipal cuyo voto pesa tanto como concelleiros teña o grupo municipal a que pertence. Por outra banda, para mellorar en calidade democrática, propoñemos a constitución da Xunta de Portavoces,
na procura de consensuar a orden do día dos plenos para centrar a actividade corporativa nos puntos de maior interese para a veciñanza. Moitas gracias. Unha intervención máis? Sí, simplemente volvemos a considerar tamén que é imposible compatibilizar moitas veces estas comisións co tema da vida laboral fundamentalmente, e aparte estamos de acordo co que acaban de comentar os de Asamblea Cidadana de Carral no tema de que o tempo realmente que se dá para examinar a documentación que posteriormente se aprobará ou se votará no pleno é totalmente insuficiente. Ademais, a falta en general de diálogo que en este pouco tempo tuvemos desde tal de todos estes temas deste pleno non se nos ni siquiera unha reunión informal, non facía unha xunta de goberno, pero sí creo que falando de 9 temas que son bastante importantes, sobre todo as dedicacións, a non se nos consultou absolutamente nada. Non se dixo nada, xa sei que teñen ustedes maioría absoluta, pero creo que é o seu que se nos transmita a oposición os cargos e os demais elementos que sueldos ou as persoas que van a levar cada área se nos comente, porque máis que nada igual podemos propoñer ideas tamén, alguna área delegada ou demais, para eso estamos. E aparte, falando de temas de soldos e demais, pois non se fixo, é dicir, estas comisións informativas me dá a sensación que van a ser exactamente iguales que a que pasou esta vez, non as vai a ver, ou van a ser simplemente un paripé. Por lo tanto, pedimos que estas sesións informativas, estas comisións informativas se den con un maior margen de tempo e si sirvan para comentar a todos os membros da oposición que se vai facer no pleno con tempo e forma para que nos dé tempo a facer a nosa labor de fiscalización da oposición de unha maneira decente e non como se está pasando hasta agora. Gracias. Señor Duarte. Ben, teño que decirle que antes deste pleno, pois evidentemente non se pode convocar unha comisión informativa porque non... Estamos ahora mismo marcando o que son as prioridades das sesións e das comisións informativas. En tempo e forma sempre se fan. E volvemos á mesma. Eu sinto moito dicir que nesa forma en que van a ter problema continuo. Ustedes teñen que saber que en tempo e forma o secretario vai a convocarlas. Ahora, se ustedes van ter tempo e tempo para mirar as cousas, é o seu problema. Non nos boten a nova culpa de que non les dá tempo despois. Teñen que saber onde están, simplemente. Sabemos onde estamos. Por favor, vai a intervenir. Quería aclarar unha cousa. Hai portavoces nombrados desde fai uns días, por lo tanto, falarán os portavoces. Tamén, dicir, por orden, saben que intervirá primeiro pois o que menos concelleiros ten, por lo tanto, a primeira intervención habrá de ser do señor Bergondo, e despois a do Grupo Socialista. Pero ten un segundo turno de intervención que pode falar, considero oportuno. Señor Bergondo, quería dicir algo máis? Pois, despois de oír o que di, pouco máis hai que dicir. Que é increíble, tempo e forma, supoño que estaremos, porque senón estaríamos en ilegalidade de tempo. Estamos dentro dun concello co cual as cousas teñen que ser legais. Pero eso non significa, repito, significa que as cousas se poden modificar, se poden ampliar. En serio, a lei tamén o permite. Estamos en tempo e forma. E xa sei que todos deberíamos saber onde estamos, e como todos deberíamos saber onde estamos, me gustaría que vostede tamén o aplicase e non se intente rir de nós. Me parece moi ben que defenden a súa postura, pero intente ser un pouco coherente co que di, e non quedarse aí reducido a tempo e forma. Vale, moitas gracias. Señor Couto. Sí, simplemente, pois, eso, que a lei marca uns mínimos, por suposto que o papel non está entregado os días antes, ou non sei exactamente os días que son, non podía entrar en pleno demais, pero como todo, antes tamén se poden entregar e non pasaría nada, absolutamente nada. Porque os plenos, como ben sabemos, se acaba de aprobar antes contra o noso criterio, son cada 2 meses. Entón, de 2 meses en 2 meses, a comisión informativa, que é o lunes anterior, en teoría, a ese pleno, podría haberse pasado un poquinho antes, por non sei, unha semana, o lunes, o día que se quere, pero pode ser antes.
Que sabemos onde estamos, por suposto que sabemos onde estamos e vamos a facer unha posición, por eso estamos intentando dar argumentos agora para que esa posición sea posible. Decíamos antes que queríamos que os pleno pasaran as 8 da tarde para que estuvese o público de Carral presente, os vecinos de Carral presente. Pois a secretarios e demais que xa sabemos é fundamental que les vexan realmente cal é a vida do concello. E con isto pasa exactamente igual. Nós temos que recabar informes, temos que preparar historias, e se nos dá pouco tempo, xa, como veremos máis adiante, o tema económico xa absolutamente o va a desbarrer, é dicir, a oposición vai ter que funcionar con 50 euros ao mes, de media, xa me dirá usted se eso é posible en calquer concello, xa non hai aportacións aos partidos, nin hai ningún tipo de tal, é dicir, simplemente pasas o rodillo e queres seguir pagando o rodillo por encima da oposición, absolutamente, para que a labor de oposición e de fiscalización e de control sea a menor posible. Pensades que está ben así? Pois bueno, tedes a maioría absoluta, o povo vos lo deu, e despois dentro de 4 anos volveredes a responder sobre ese povo, se lle pareceu correcto, non? Simplemente. Muchas gracias. Aclarar simplemente. A ver, eu para ustedes non se sentan ofendidos. Cando digo tempo e forma, é porque realmente eu levo aquí 12 anos, Eu levo 12 anos escuitando os concejalos da oposición que non lle dou tempo de mirar a documentación. E non pode ser, porque un día pode ser que sea moito para estudiar, pero que digan que non lles dá tempo. Ustedes teñen un tempo. El tempo e forma é convocarse para lunes, pero antes do lunes teñen a documentación para mirar. E antes de chegar ao pleno teñen a documentación desde que lle convoca a comisión informativa para seguir mirando. Eu simplemente digo que un ten que saber onde está, porque cando un asume unhas competencias, estando en goberno ou estando na oposición, ten as súas funcións. Non poden dicir que queremos tapar ou que queremos tal. Teñen que saber que en tempo e forma ten que dar tempo, porque está todo dentro da lei. Como aquí, en calquer outro sitio, me supoño. Non seremos de canal honrados. Nada máis. Moitas gracias. Votos a favor da proposta de acordo de constitución das comisións informativas? Votos en contra? Queda aprobada a proposta. Punto número 4. Punto número 4. Proposta de nomeamentos de competencia do Pleno de representantes da Corporación en órganos colexiados. Bueno, non sabía que había... Sí, señor, perdón. Uy, perdone, non sabía. Primeiro me dá la... Vale. Bueno, dende a Asamblea da Cidade de Carral consideramos que sería moi positivo a participación da oposición en algún destes órganos ou entidades. Demostraría transparencia e lealdade institucional pola súa parte, ao tempo que permitiría reactivar algúns destes órganos que na actualidade non funcionan ou fan deficitariamente, como por exemplo acontece coa radio municipal. A radio é un medio de cultura, liberdade de expresión e un gran comunicador caro ao povo. A nosa xuventude participaba creando os seus propios programas e co seu peche demostrou unha pérdida total dun recuncho sociocultural ao que a mocidade asistía ao cotío. A radio, no ámbito local, mantén informados os veciños das novas que acontecen no seu concello, como antes pasaba cos plenos. Vostede limitou o acceso aos veciños, tanto o seu uso como o seu disfrute. Tela pechada acarrea problemas, xa que os aparatos electrónicos, ao estar parados, estropéanse, collen pó, humidade. Outros exemplos de ineficacia podría ser o órgano do polígono industrial dos Capelos. Basta dar unha volta para observar o seu lamentable estado de conservación. Prácticamente tes que andar sorteando maleza e escombros que ali xa se deixaban acumular, tal e como estaba fai 3 meses. Gracias que houve eleccións, senón aínda estaríamos así. Todo aquilo estaba tirado e non había nin pontón de andar. Se a persona que vai a designar para ese posto non se ve capacitada para levar a cabo o seu labor, busque outra. Somos outros 12 aquí sentados na mesa que podemos ocupar esa posición. Por outra banda, a Asamblea da Cidade de Carral queremos facer unha proposta para a creación dunha comisión informativa non remunerada cada vez que haxe asuntanzas destes órganos colexiados, para que toda a corporación coñeza o que se vai a debater e poda facer propostas, así como coñecer o que posteriormente aconteza e a posición adoptada polo representante do noso concello. Así evitaríamos chegar ao noso concello e comprobar, por exemplo, que o imposto de recollida de lixo, que xa sei que depende do Consorcio das Mariñas,
é máis caro en proporción ao que pagan os coruñeses. Pode que isto teña unha explicación lógica, non quito a razón, pero creo que a veciñanza non sabemos por qué. Eu inclúenme na veciñanza. E dende a Asamblea Cidade de Carral exiximos que todas as persoas que vostede designe para cada entidade, cada órgano, non, asistan a eses actos, reunións, e que dende eles, dende que eses sitios, se convoquen. Se non pode ir calquera razón, eso está bastante mal, culpa miña. E se por calquera razón esa persoa non pode asistir, que delegue noutra e que vaya no seu lugar, que non estaría mal que logo o povo se entere do que pasa e non quede ignorante en cada caso. Gracias. Moitas gracias. Intervención. Bueno, simplemente, pois, en este caso se nombra o señor alcalde presidente como representante do Concello de Carral en un montón de organismos, moitos deles habitualmente non asiste, como o Consello Escolar, que sempre está a delegación Florinda. Bueno, o que queremos decir é que non solamente é delegar, sino que cando se vai a estes organismos como GDR demais, hai que poñer Carral por encima de todo. Entendemos que durante estes 12 anos anteriores non se fixo así. Outro día, por exemplo, revisando en internet unha cantidad de subvencións que o GDR otorgara no ejercicio pasado, que estaban ainda postos os deste ejercicio presente, o Concello de Oleiros había recabado un montón de subvencións para arreglar lavadoiros, fontes, demais. O Concello de Carral non o fixo, non sei por qué, razón, en pedir esas subvencións. Entonces, nós o que indicamos é que é mellor que a persona que realmente vaya a cada un destes organismos entenda e faga forza para que o Concello de Carral poida recuperar e faga igual que o resto dos concellos se poida recuperar pois subvencións e poñer sempre o interés de Carral de primeiro. Pensamos que en este momento non está pasando, que xa lles digo, é dicir, que actualmente a labor do representante do Concello de Carral en todos estes organismos a nos parece ser prácticamente nula. Entonces, realmente nos gustaría ver en esta relación nominal que realmente hai outras personas, incluso podrían ser da oposición ou do que fose, no que se puidese xente que realmente traballase e tuvese ganas de pelexar por Carral e de facer unha forza como Dios manda. Nada máis. Gracias. Señor Duarte. Penso que con respecto a este tema pois está o señor alcalde representando en todas, evidentemente. Despois el delega por decreto da alcaldía, é comunicado a cada entidade quen é o representante. Hasta o momento, cando un representante non puido ir, exceptuando o Consello Escolar, sempre foi outra persona. Non considero por ningún momento que no GDR Mariñas non se defenda os intereses de Carral. Ao contrario, eu creo que bueno, en Carral hai un montón de empresas, proxectos independentes, privados de empresas de Carral. Non hai o mellor proxectos neste momento do Concello directos, pero porque ao mellor non se acadaba a puntuación suficiente ou que fora, non quer dicir que non miremos por Carral, ao contrario. Penso que con esa declaración súa, claro, que está facendo o mismo a Carral. Despois, con respecto de Carral Radio, por decir que, bueno, a ver, hai que saber un poquinho a historia de Carral Radio. Son 900 euros, 2 horas, cada semana, que se está pagando o mes, 900 euros o mes por 2 horas a semana. É dicir, había que priorizar cousas, sí. E Carral Radio, pois nese momento, non era unha prioridade. Hoxe en día, pois está ponendo polvo, en parte, sí, en parte non, porque decirle que ali hai clase, estás utilizando unha aula, estás solucionando un tema de mellor de tutoría, non para dar clase en sí, sino para dar reforzo, para que o maestro teña unha tutoría por patas. Son departamentos que estaban dentro do colexio que se están utilizando no ben de todos. E o día de mañá, cando haxa unha situación económica ben, pois non se pode poñer a funcionar a radio en condicións e non manejada por unha empresa que che cobra 980 euros, vale? Que é un sueldo por 2 horas a semana.
Ben, votos a favor da proposta de nomeamento. Perdón, creo que me toca a mí, perdón. non? Sí, señor, Vale. perdón. Sí. Nada. Bueno, pois no tema que me corresponde, porque debe ser o que me miraba a min, os outros eu deixo a Pablo porque miraba para ti. Moitas gracias. Non sei, en final, en que quedamos? En 900 ou 980 euros? Pode haber réplica a pregunta? Claro, si es que primeiro dixo 900 e logo 980. Cal é a cantidade das dúas? Despois se lle dirá. Bueno, pois vamos a por os 980 que mola máis. Bueno, pois nos 980 euros, bueno, coller unha empresa me parece moi ben, fenomenal, que haya que forrar diñeiro, debo aplaudirlles, porque é maravilloso que por algo empecemos, pero vale, 980 euros ter aberto unha radio. Que eu sepa, unha radio o que costa é a electricidade. Gastar 980 euros en electricidade é unha barbaridade, normal que haya que aforrar. Logo falou dunha empresa que a levaba. Estou de acordo, está mal que o leva unha empresa, pero por que colle, en vez de leválo unha empresa, o colle, non sei, chamémoslle algo como voluntarios? Imagínese, porque incluso creo que hai unha consellería que pon voluntariado. Pois esa consellería coller voluntarios, rapaces que queran participar, que queran coller, usar a radio, abrila, reabrila, perdón, xa temos aí, e que non colla po. E logo, en canto a eses rapaces que están aí dando clase ou reforzo que estén dando, bueno, eso vou deixar aí o meu compañeiro de mesa, Pablo, porque el sabe mellor que eu como están as cosas no colexio, así que moitas gracias. Bueno, me sorprende que diga que non chegarían os proxectos a unha puntuación determinada. Despois me dirá algún dos proxectos que presentaron para chegar a esa puntuación determinada, se fai o favor. En segundo lugar, o tema, por exemplo, dos consellos escolar. Nos consellos escolar hubo cousas, no ano pasado, que había un representante municipal e ainda así o que conseguiu foi que a súa, supoño que a súa labor, por aí sabería, perjudicar a comunidade escolar, como foi o tema dunhas reformas que se fixeron e se pagaron con cartos do Concello. En ese caso, esas reformas se falan no Consello Escolar, se din se aproban ou non, e supoño que sería o representante municipal o que dixo que non había cartos do Concello, que esas reformas se terían que facer con cartos do Colegio Vicente Pérez Balcar. En concreto foron unhas reformas na cociña e unha reforma eléctrica, feitas, non sei se o ano pasado ou o pasado. Entonces, bueno, o que debemos a decir, os representantes do Concello de Carral nos organismos no que está de representante teñen que mirar sí ou sí sempre polo beneficio do povo de Carral, estar atentos, estar os primeiros, non os últimos, sempre os primeiros, buscando subvencións, buscando axudas, buscando achegas que fagan posible que Carral millore. É polo que vimos, e sigo dicindo, durante estes 12 anos, creo que non lle fago ningún mal a Carral, dicindo a verdade, dicindo que durante todos estes anos o único que se fixo era un pouquinho a remolque dos demais e sin ningún tipo de ganas de poñerse de punta de lanza e facer todo o posible porque ser os primeiros en entregar proxectos, como fai o Leiro, por exemplo. Nada máis. Eu non podo ser mal nada disto. Gracias. Bueno, que si está, si realmente ese órgano colegiado que é Carral Radio, si está aí, non está abolida porque hai idea de intentar reabrilo, creo que se intentará reabrir, pero va a ser incluso a través do propio Consorcio das Mariñas, non? Perdón, non o vira no seu visal. Dirase máis adiante. Vale. Polo tanto, votos a favor da proposta de nomeamentos de competencia do pleno en representantes da Corporación dos Colegiados. Votos en contra. Por qué? Queda aprobado, polo tanto, punto número 4. Punto número 5. Proposta de acordos plenarios referentes a retribucións de cargos con adicación exclusiva e parcial e réxime de adicación destes últimos. Señor Bergondo. Moitas gracias. Coas propostas que traen os populares ao pleno, o goberno municipal incrementa un 20% os seus emolamentos a costa dos petos da veciñanza. Solo nos salarios das dedicacións do goberno local que incorpora unha persoa máis con dedicación agora xa son 5. O gasto incrementase en 19.310 euros.
pasando de 100.250 euros anuais do anterior mandato a 119.560 euros, ao que hai que engadir o incremento por asistencias a asuntos de goberno. En plena situación de crise económica e social, cun concello en bancarrota e cando a tónica xeral é a reducción de salarios dos cargos públicos, semella indecente que haya ese incremento. En relación ao salario do alcalde, propónse subilo un 6%, que supón un incremento anual de 2.100 euros, pasando de 36.540 a 38.640 euros, o que significa chegar ata o 86% do máximo marcado por lei para concellos entre 5.000 e 10.000 habitantes. Un dato que contrasta coa actuación doutros alcaldes, como da Coruña, que reduciu o seu salario ata os 40.000 euros, o que supón un 50% do seu límite salarial para os concellos que están entre 150.000 e 300.000 habitantes, que é 80.000 euros. Así pois, as persoas que viven en Carral teñen que soportar unha carga económica 40 veces superior para manter ao seu alcalde que os que viven na Coruña, que é solo de 16 céntimos, mentras que para manter a Mouriño a nos supón nada menos que 6,32 euros. E non será pola capacidade e a eficacia do noso alcalde, pois ten a triste marca de situar a Carral como un dos concellos máis endebedados de Galicia en relación coa súa poboación. Basta con comprobar como o grupo de programas de débeda pública incrementouse un 169,3% no orzamento de 2014 en relación co orzamento definitivo de 2013, pasando de 271.687,7 céntimos a 459.974 euros e 88 céntimos. Asemade, o Concello non só ten unha grande débeda, senón que ten cortado o acceso a novos créditos e, polo tanto, non poderá financiar mediante crédito novas inversións durante o ano 2015, ao arrastrar un remanente de tesourería negativo do exercicio orzamentario anterior. Xa que actúa en plan prepotente, o que non entendo moi ben é porque non o subiu ata o salario un poquinho máis, concretamente 97 euros ao mes, para equipararlo aos 40.000 euros anuais que cobra o alcalde da Coruña. Total, vostede representa un concello de 6.000 habitantes, o de Coruña solo a un de 250.000. Debe ser porque o elaboro frente deste concello é moito maior que os temas e traballos moito máis complicados e difíciles de levar en comparación cos da Coruña. Aínda que non debe ser tanto de facer porque, como vemos, os plenos son cada 2 meses. Así que moito non hai que facer, pero bueno, hecho que hai. Moitas gracias. Señor Couto. Bueno, eu antes de nada vou facer un pequeño resumo, máis que nada para que a xente que está aquí, que igual non sabe que falamos das dedicacións, se entere un pouquinho do que estamos falando. Ben, as dedicacións que se fan exclusivas, moitas delas eu penso que con unha especie de trampa de lei agochadas como parciales, pero bueno, a alcaldía cobrará 14 pagas de 2.760 euros, un total de 38.640 euros anuais, brutos máis o correspondente pago de seguridade social. A Concellería de Obras e Servicios, cunha xornada que aumenta o 85%, cobrará 1.890 euros mensuais en 14 pagas, 26.460. O mismo cobrará a Consellería de Educación, Traballo e Benestar. Despois existirán outras dúas que será a Concellería de Cultura, Participación Cidadá e Voluntariado, que cunha dedicación parcial do 50% terá 14 pagas de 1.000 euros. E a mesma Consellería de Xuventude e Deportes, 14 pagas de 1.000 euros. É dicir, pasamos dunhos, por canto era exactamente, de 100.000 euros que se pagaban aproximadamente ano pasado a 120.000, é dicir, incrementase. O aforro debe que serse lograr no pago que se lle fai aos da oposición no pleno, que se nos baixa. Pero bueno, ese é outro punto que falaremos máis adiante. En primeiro lugar, non me parece normal que se suba, en este caso, o salario un 6% a alcaldía, máis que nada porque, por exemplo, para facerse unha idea, cobra a mitad que o alcalde de Barcelona e pensamos que son cousas totalmente distintas. Non temos a mitad de población de Barcelona ni de Bronto. Aparte, é verdad que a lei non indica o número máximo de dedicacións parciais,
non di nada en absoluto. Simplemente di que os máximos legales se deben respetar. As dedicacións exclusivas totales para o Concello de Carral son 3. Aquí hai un vacío legal importante, entonces o que fan é pasar dúas dedicacións como 85%, que eu penso que isto tamén vai en contra a lei, xa que na lei de presupuestos que marca isto, hai un segundo cuadriño no que se indica os porcentajes para povos de menos de 1000 habitantes, falase de dedicacións de 75, 25 e o 50%. Entendemos que o legislador que quixo facer é manter esos porcentajes, como hai alguna sentencia que se indica. Entonces, non entendemos esta dedicación do 85%, entendemos que claramente unha ocultación, unha trampa de lei para poñer unha dedicación exclusiva e que pode entrar polo límite de 3 máximas legales. Se sumamos isto da 3,7, é dicir, nos pasamos polo ratio. Ao tema económico, pues nos quedamos no 86%, creo que decías. Pero máis que nada, en tempos nos que corremos, nos que se chama austeridade, cun concello como de Carral intervido hasta ano 2022, e dada esa mala xestión, non consideramos normal que se aumenten as dedicacións exclusivas, que se intenten ocultar dedicacións exclusivas de dedicación parciales, e o que sí, vamos a propoñer que isto se leve ao Consello Consultivo de Galicia e que les emitan un informe de si isto é legal ou non é legal. Se presentará unha moción para o próximo pleno, como é normal, e así o faremos. Entendemos que estas cantidades deberían haber baixado e incluso as dedicacións exclusivas haber disminuído, xa que non ten sentido ter 5 dedicacións exclusivas, eu vou a chamar imparcial de nada, 5 dedicacións exclusivas e cunha xestión absolutamente deficiente e pésima. Pouco máis teño que decir. Muchas gracias. Señor Eduardo. Sí. Bueno, con respecto á dedicación exclusiva do alcalde, pois miren, os habitantes que ten Carral, o que establece a lei, é hasta 45.000 euros. Durante estes últimos 12 anos o alcalde pois traballou sin sueldo durante a primeira legislatura, prácticamente, e traballou igual. Custou máis, pero traballou igual. Despois tuvo un sueldo, pero non era máis grande nin da provincia de Coruña, sempre foi máis baixos. E agora mesmo, pois, dice, aumenta 2.000 euros, sí. É moito, verdad? Pois mire, pense unha cousa, cobra 200 euros menos co arquitecto do ayuntamento. E cobra un pouco máis ou menos igual co concejal de obras. Digamos, perdón, co encargado de obras. Por tanto, un alcalde ten unha responsabilidade bastante grande nun ayuntamiento. Este sueldo que ele ten de 38.000 euros, pois tampouco creo que sea a tanto como para decir que ten que estar. A saber que terá que facer da Coruña, son problemas da Coruña, pero en Carral ten os nosos problemas, é o alcalde, a cantidad que ten asignada non é para nada desorbitada, solamente hai que mirar o Ayuntamiento de Abegondo e mire que somos do mesmo color político, mire que o sueldo ten o Ayuntamiento de Abegondo menos habitantes. Con respecto ás concejalías, as dedicacións parciales, bueno, hai dúas dedicacións parciales do 85%, unha é a que me corresponde a mí e outro compañeiro de obras. A min dou unha alegría saber que nun papel pon que sei que é o 85%, dá unha alegría saber que é o 85%, porque as responsabilidades que nós temos non é solamente un 85%, é 100%. Entonces, se a ustedes lle molesta e dice ao final de todo, señor Couto, que o noso traballo é pésimo, usted non debe de vivir en Carral. Por outra parte, pois, as dedicacións parciales do 50%, pois, consideramos realmente que son necesarias. É sempre que se está a disposición tanto das asociacións en distintos horarios, pola mañá e pola tarde. Son actividades deportivas, actividades culturales. Hasta agora, a xente non o respaldo con as maiorías absolutas. E eu creo que tan mal, tampouco debemos estar facendo. Xa estábamos cobrando na anterior, quitaron o sueldo na primeira. Seguro que se ustedes tuveran maioría, non iban a estar discutindo dos sueldos que sabían estar ben calaos e defendendo o que lle toca e todo eso. Probablemente, se van a falar de que ustedes cobran pouco na posición, pois, bueno, eu vou esperar.
Se ustedes o van decir, van me dar argumentos para contestar. Non cobran nada. Señor Bergondo. Espera un momentiño que estou baixando. Mi madriña querida. A ver, por onde empezamos? A ver, vamos a ver. Por un lado, acaba de falar de que nós temos maioría absoluta. Bueno, eu estou aquí só, sentado, hai un solo representante da Asamblea Cidade de Carral, porque votaron con B, 400 persoas. O seu grupo, e hai un, o seu grupo colleu e o votou 3 veces máis. E hai 7 veces máis de concellais. Entón, a maioría aquí, gracias a unha lei que apoian dende Madrid, punto, se acabou. Aquí, se sumamos a representación da veciñanza, de aquí para lá, hai máis que de aquí para lá. Así que non falemos de maioría, somos maioría en canto a estar sentados e a lei corresponde. Que é legal? Legal, sí, é xusto, ese é outro tema. Pero non falemos de maiorías, porque se vamos a falar de maiorías, vos tiñades que estar calados e non falar por encima de vos. Entón, digo que a partir de agora, en canto aos plenos, por favor, eu non vou falar de maiorías e minorías, por favor, deixemos ese tema esquecido. Pero, bueno, sabe que toma notas, co cual vai seguir co tema. Bueno, e logo, en canto a Begondo, vamos a ver, estamos en Carral. A mí que me importa Begondo? A Begondo, como se me vai a comparar cousas, comparemos todo. Entón, temos un alcalde e non hai ningún concelleiro que vaya estar en adicación. Entón, faleme do conxunto, non me fale do alcalde. Volvemos a decir o mesmo, somos 6.000 habitantes, de acordo, temos un alcalde que ten casi o 86% do máximo permitido por lei. Que é justo? Bueno, pois nostedes será xusto, pero mellor para os demais eso é un susto. Que temos justo, susto e disgusto. Chegaremos ao disgusto algunha vez, pero bueno. E bueno, se falamos das cousas, as falamos ben e con propiedade. Por favor, sigo dicindo o mesmo, non nos vayamos por os terros de Úbeda e centremos na realidade, nas cousas que estamos falando. Que o merece? Tamén merecerá un coche, merecerá un avión, pero que por favor, que non sea a costa, e non digo que teña un avión ou un coche, a costa do concello, do pobo, era un exemplo. Pero que merece? Pois merece, pero por favor, que sea un precio, un susto, un salario equitativo ao noso concello e a nosa situación de débeda. É o único que estamos dicindo. Que se quere cobrar 100.000, se hai bonanza, non digo nada, e se o merece, por suposto, facendo, que merece xa o que sí. Pero bueno, moitas gracias. Gracias, señor Bergondo. Señor Couto. Bueno, a ver, comparar os sueldos dos funcionarios ou personal laboral co tema da alcaldía, normalmente esos sueldos veñen fijados por lei, son un baremo como funcionario do grupo A, do grupo B, do grupo C, do grupo tal. Parte do arquitecto que contrataron a ustedes, supoño que será un moi bo arquitecto para cobrar 40.000. En segundo lugar, tamén comentou outros funcionarios que terán un montón de trienios, e non sei tamén se queremos nos cargamos os trienios para que tal, pero bueno, non ten razón. Tamén estou dando a razón en que esta adicación do 85% é unha adicación total. Están facendo unha trampa legal para que pase como adicación parcial, acaba de decir. Eu vou dedicar o 100% de tempo a este concello, non 85%. A raíz deso, me gustaría que se propuxese unha labor, un sistema de control destas dedicacións parciais. Igual que os funcionarios fichan, cada vez que entran este concello, en o que se di no papel é que esas dedicacións corresponderán ao horario dos funcionarios. No caso dun 85%, non sei cando van a entrar vostedes a traballar, se van a entrar 20 minutos despois e marcharse 20 minutos antes, porque por aí é a cousa, ou tal, pero hai que, e a lei así o di, hai que ter un sistema de control para que a oposición e a fiscalización, intervención e demais poidan comprobar que estes horarios se están cumplindo. Eu espero que no próximo pleno se traiga unha proposta de como se vai a facer para este control destas dedicacións exclusivas. A parte que desexo, sigo insistindo que se debe levar ao Consello Consultivo de Galicia para comprobar que isto é realmente legal e non se está facendo unha trampa de lei para pasar e que todo o mundo teña dedicación exclusiva. Me falaba do tema da Begondo, que antes comentaba tamén desde o grupo mixto. O Concello da Begondo, pois sí, ten un máximo legal, pero despois non hai outra dedicación exclusiva. É dicir, o coste son 45.000 euros para o Concello da Begondo. A parte que o Concello da Begondo está totalmente saneado, non ten deuda ninguna.
absolutamente ninguna. E aquí, como dixi antes, estamos intervidos hasta o ano 2022. Polo tanto, considero que deben ustedes darle unha volta a isto, poñer as cousas como son, as que sean completas, poñelas como completas, e as que sean parciais como parciais, e sobre todo cumplir a lei. O informe de intervención pasa moi de puntillas, como normal, e, bueno, pensamos que isto é unha trampa legal que se está facendo para que encaixe as dedicacións que ten comprometidas con todo, cos concelleiros do Partido Popular, nada máis. Muchas gracias. Bueno, aclarar que creo que tuve un lazo grandísimo arquitecto, refiero ao sueldo do Abraga. Vale. Igual me equivoquei ao decirlo. Señor Bergondo, do grupo non ha escrito, vou a decir unha cousa mesmo. Mal que lle pese, a maioría é a maioría. Perdón, es que abriu a porta e non oí. Mal que lle pese, a maioría é a maioría. Aquí non estamos sumando, nem deixando de sumar. Hai un grupo que ten 7 concelleiros, usted é un solo, e no grupo socialista son 5. Sume como eu sume, non me sume votos. Sume que está na mesa. Aquí hai a maioría e ben. Se lle molesta, vai nos coitar durante 4 anos varias veces. Se lle dixo agora para que se vai preparando. Porque, evidentemente, conseguir unha maioría absoluta nos tempos que corren é un orgullo, e nós témoslo. Non temos por que escondernos dentro. E despois, con respecto a, bueno, comparo a Begondo como compañeiro compara a Coruña, é dicir, vamos a comparar? Bueno, pois comparamos, pero se vou dicir unha cousa. O sueldo que lle tocou ao alcalde non é o que se merece, realmente merecía o 100%. Quedase nese tope que non chega, pero está dentro do legal, e ainda non o agota todo. Equitativo sí, pero sigue sendo baixo, non é tampouco tan superior. Ten que pensar que hai un encargado de obras, por mí está falando o mesmo como o alcalde, pode ter claro usted que o alcalde ten unha responsabilidade, e o encargado de obras non ten esa responsabilidade. É un poquinho vergonzoso, hasta incluso comentado pola miña parte que diga, que me das tamén vergonza comentar este detalle para que usted se dé a conta. Despois no tema de dicir... Por favor, señor Conto. Que me dá vergonza comparar o alcalde co encargado de obras, a ver se me entendes. Vale. Despois, con respecto ás limitacións do 85%, volvo a puntualizar e aclarar unha cousa. Cando no punto anterior lle dicía que as cousas se fan en tempo e en forma, e me refería, entre comillas, a que ustedes ao mellor non lles dá tempo, que dicen non nos dá tempo. Nós, co 85%, home, podíamos dicir, bueno, nós temos o 85%, estamos estas horas e tal, e nos vamos. Pero eu sei fijo, señor Couto, que o fixen hasta ahora, que o seguirei facendo, que non vou estar aquí pendiente se cumprir un 85% ou cumprir un 120%, porque sei perfectamente que durante o tempo que aquí estou, e os meus compañeros igual, están ao servicio dos veciños día e noite, nada máis. Ben, votos a favor da proposta do acordo referente a retribucións de cargos con dedicación exclusiva parcial e réxime de dedicación destes últimos. Votos en contra. Queda aprobado. Punto número 6. Proposta de asistencias pola concorrencia efectiva a sesións de órganos colexiados da Corporación. Bueno, aí empezamos. Este é un punto moi curioso, xa que por unha banda proponse o incremento do 18% da cantidade percibida por asistencias ás xuntas de goberno, que pasa de 170 a 200 euros. E segundo a proposta da alcaldía, celebraríanse como mínimo cada 2 semanas. Esta subida contrasta co recorte do 40% por asistencia a plenos, que o alcalde pretende aplicar, nun claro intento de afogar a oposición, pasando de 170 a 100 euros. Como as sesións plenarias son cada 2 meses, supón que os concelleiros da oposición dispón de tan só 50 euros mensuales para facer as súas labores de control, a acción de goberno, a entender a veciñanza. Curiosamente, só dos concelleiros do PP vense afectados por este recorte, pois o resto cobran adicacións. Comprobando o tempo real das reunións da Xunta de Goberno do anterior mandato que vostede, señor Mouriño, presidía, vin tempos de 10, 15, 25 minutos, incluso me falaron doutras de menos de 10 minutos.
tempo real, non tempo traballado. Non nos confundamos. Estáme falando de 200 euros por concelleiro sen adicación, por 20 minutos de traballo. Sai a uns 600 euros agora, non? Carambas. E vendo a súa proposta, serían 2 concelleiros a cobrar da veciñanza. Co cual está a valorar máis unhas xuntanzas que só fan os representantes do seu partido que as que fan e nos reunimos todos nós que representamos a casi toda a totalidade da veciñanza, e refirome a todos nós, non este bando. Isto é como facer cidadáns de primeira e de segunda. E lembrando o punto anterior e todo plantexado polo señor Mouriño neste, fai pensar que o noso alcalde atrévese a dicir que aforra nos pagos por asistir aos plenos, cando o que realmente acontece é que os membros do goberno se suben o soldo descaradamente. Ao final, os carraleses vai sair máis caro pagarlle os cargos deste mandato que o anterior. Soben os pagos que se fan a todos os que compoñen o seu grupo e baixan os da oposición. A isto chámase nepotismo. O nepotismo resulta que é un trato de favor cara a familiares e amigos, xa sea con cargos, diñeiro, é ilegal, ou debería ser. Moitas gracias. Gracias, señor Bergondo. Señor Couto. Bueno, pois aquí pasa un poquinho mismo, xa comentei antes. Dá sensación de que se trata de facer é pasar un rodillo por encima da oposición, que non pagan absolutamente nada, é dicir, que non teñan de cartos para pagar unhas tristes fotocopias. Eu xa non digo que hubiera, como hai en outros concellos, unha aportación aos partidos en función dos números de concejales e por grupo para facer labores de oposición, como hai en moitos concellos. Aquí non pasa, o que se fai é pasar de 170 euros por pleno a 100 euros por pleno. Con lo cual, o que decía antes o señor Bergondo, ten toda a razón, 50 euros de media por mes para traballar na labor de oposición. Mentras, os cartos que se gastan no equipo de goberno son 120.000 máis 40.000 de coste da Seguridade Social, 160 máis tal, aproximadamente nos vamos a 190.000 euros. O que se vai gastar por ano, o que se vai gastar na oposición son 100 por 600 por 5, 3, 6, 3.600 euros. É dicir, casi 200.000 euros do equipo do goberno frente a 3.600 do equipo da oposición. Eu penso que bateron o récord absoluto de diferencia entre uns e outros, de todos os concellos de Galicia. Eu non sei por que razón non interesa dotar a oposición de, en este caso, de cartos para poder realizar unha labor seria e transparente de oposición. Ahora mismo, con 50 euros, é que se van en fotocopias, sinceramente. Por lo tanto, consideramos que, aparte de deberían volver a cambiar horario, como dixemos antes do pleno, e deberían darle importancia que se lle dá aos plenos, subindo o importe da asistencia aos plenos e baixando sobre todo o tema das xuntas de goberno. Que antes decía o señor Bergondo que oíra que son de... No, nos comprobamos onte nos papeles que tiñamos do goberno pasado, do anterior mandato, e as reunións son de 15, 10 minutos, 20 minutos, e por eso son 200 euros. E a verdade, despois un pleno no que levamos aquí, pois aproximadamente xa cerca dunha hora e pico, se nos paga 100 euros por pleno, co traballo anterior de análisis e demais. Nós non queremos que isto sea unha burrada de cartos para a oposición, non, ao contrario, a austeridade é necesaria e ten que ser así. Pero sí, o que non pretendemos é que se afogue a oposición simplemente, pois eso, non aportando un solo euro desde o Concello. En cambio, o equipo de goberno destinando 200.000 euros desde o Concello todos os anos. Nos parece que está absolutamente desproporcionado. Muchas gracias. Señora Duarte. Non sei se dura, e vou ter que ser. Eu pensei que ustedes iban a decir que non querían cobrar nada, de verdad. Realmente pensei que iban a decir eso, porque miren, voulle dicir ao señor Bergondo de Grupo Non Adscritos, voulle dicir, miren, usted non veo a comida da corporación
sacou nota de prensa dicindo que había que baixar a non sei canto disso que había que baixar o que é o gasto de protocolo. Mire que listo, que non hai gasto de protocolo no Concello de Carral. A único que se gasta en gasto de protocolo no Concello de Carral é unha comida corporativa onde van a comer todos os que se van, de concejales, todos os que entran novos, e alguna persona que forma parte dese momento. Con que fin? Usted critica eso, critica unha comida que se fai cada 4 anos porque se afunde o ayuntamiento con esa comida. Ahora, lamentase que, claro, cobran moito os da Xunta de Goberno e cobran pouco os do Pleno. Vou non repartir ao señor Couto, vou lle dar igual da mesma medicina. Sí. O señor Couto asistiu á comida cos seus 4 compañeros. Presumindo desa austeridade que usted di, fui e dixo yo do restaurante que a súa comida que a pagar. E foron a pagar, non a dos 4, porque evidentemente había unha persona que dixo que non lle parecía coherente pagala, e pagaron os dos 3 compañeros. Realmente eu creo que o alcalde que asustou isto a responsabilidade, e ao mesmo tempo pensando en ustedes que non queren vivir a conta dos cartos do ayuntamiento. Sí, señor. Muy bien, entonces, se ustedes fan isto, de pagar unha comida que é cada 4 anos, e non son capaces de reconocer, oye, parece que íbamos a botar abaixo o ayuntamiento, que é algo que se vai facendo institucionalmente desde antes de non entrar, é dicir, que se as corporacións anteriores, antes de estar este equipo de goberno aquí, xa se viñan facendo esas comidas, ustedes non son capaces de chegar ao sitio e dicir, bueno, pois isto será normal, pregunten o que sea, hombre, é un poquinho facelo ridículo, que aquí me dicen. Ahora mismo dicen que pouco, que non lle chega para fotocopias, isto así. Eu realmente pensei que non iba a querer cobrar nada, casi me desilusiona. Gracias. Unha intervención, sí, señor Bergondo. Bueno, comida. Vamos a ver, a mí non me parece normal que ninguén, simplemente porque a xente o bote, vaya a celebralo a súa conta. Eu cando quero que alguén me faga unha comida, digo yo directamente. Non teño que andar por atrás regatando e collendo as súas cousas. Bueno, por outro lado, fala que eu digo que cobramos pouco. O que pasa que creo que non o comprendeu vostede o que dixen. O que falo é que vostedes cobran moito, non que eu cobro pouco. E se vostede, como di o señor alcalde, porque merece debería incluso subir máis, incluso 100% e máis, que pasa, os demais non o merecemos, porque non lo rebaixa, al revés, non o merecemos, non, o desmerecemos, co cual somos unha merda. Podo dicir esas palabras? Diego, perdón. Vale. Eso é malo, co cual simplemente dicirlle eso. A mí non me dá igual as comidas e algo así, a comida é algo satisfactorio co que un disfruta, pero disfruta en boa compañía, non digo que a súa non o sexa e a xente non vaya. Eu, cando querades, vamos todos de comida e o pasamos fenomenal e disfrutamos, porque comer e marchar non é ir con amigos, é ir a algo institucional. Eu, cando quero ir con amigos e convivencia ou o que sea, te quedas despois da comida e non te vas. E logo os cartos é o que lle digo, que si o desmerecemos, moitísimas gracias polo título e nada máis. Moitas gracias. Señor Bergondo, señor Couto. Saliu o tema da comida. Pois está ben que sacara vostede o tema da comida. Nos decidimos ir porque pensamos que si tiña un carácter institucional esa comida. Decidimos ir pagándonos porque consideramos que o pobo de Carral non ten por que asumir ese gasto, máis que nada con un concello absolutamente endevedado hasta arriba, cunha deuda brutal, e, por exemplo, lle fan unha referencia, di que foron 900 euros. Sabe vostede canto está exactamente a conta de emerxencia social, de servicios sociales, canto lle queda exactamente a conta de emergencia? 900 mismos euros. E non hai previsión de que se metan máis cartos. Esa conta de servicios sociais se usa, por exemplo, para pagar alugueres ou algo de xente que non pode dar. Entonces, sí consideramos que
que esos cartos son importantes e por eso nos decidimos parar. Primeiro, porque queríamos respetar ese acto institucional que ao final non foi tan cousa, lamentablemente, se convertiu en outra historia, en unha celebración. Entonces, bueno, consideramos, sabendo ademais, eso non asistiríamos, por suposto, sabendo que a comida se iba a convertir en eso, non asistiríamos. Decidimos ir porque era unha comida institucional e decidimos pagarlo nós porque consideramos que o Concello de Carral non ten por que asumir este tipo de comida, nin este tipo de historias. Mais, cando está endevedado, e hai cousas que se necesitan para máis urgencia. Distinto sería que a situación do Concello de Carral fose saneada económicamente e todo estuvese atendido. Entón, os gastos de protocolo quizás si podían ser admitidos. Neste momento, os gastos de protocolo é o primeiro que se ten que eliminar neste Concello, sean dunha comida ou sean do que sexa, ou de cambiarles incluso as bandeiras. Son gastos superfluos e por eso sinto-me orgulloso de haber pagado esa comida. Unha vez que me equivoquei e fun, polo menos asumín e correxín o erro de que, vindo que non se trataba dunha comida institucional, se pagou do meu bolsillo igual que esta xente. Non me faltou ni Partido Socialista. Nada máis. No, sí, nada máis. Moitas gracias. Nada, moi breve de todo, señor César Bergondo, o señor Couto entendiu que era asistir a unha comida institucional, o que vamos deixar quedar así, non sei porque se sentiu mal, a verdad, porque a comida era institucional. Evidentemente non imos por comer, imos por estar todos juntos, tanto os do PSOE como os dos que se van, como os que se quedan, como os do PP, como os que están, é dicir, é unha cousa institucional. Usted poderá me conocer ao largo deste tempo, se non nos pasa nada ninguno dos dous, porque a partir de aquí era a única comida que vai a cargo do Ayuntamento, que non hai outro gasto de protocolo en 4 anos. Temos comidas de personal, temos comidas de Santa Rita, donde cada un do que asiste paga a súa comida, evidentemente, o personal e nós como concejales e eso tamén. Espero que ustedes veñan, porque os outros da oposición que tiñamos tampouco nunca nos acompañaba, non sei se é porque, non sei. E despois, o tema económico, da Xunta de Goberno, hai que dicirle que a verdade é que sean 10 minutos, 5 minutos ou 3 minutos que leve unha Xunta de Goberno, ten unha responsabilidade. E esa responsabilidade é a que despois, se non están aprobadas as cousas como teñen que estar, evidentemente a responsabilidade non é de la ata, é aprobar os informes, é que o juez non te leve para... Entón, a responsabilidade é que se paga non a Xunta de Goberno, que usted despois na Xunta de Goberno non ten. Gracias. Moitas gracias. Ben, polo tanto, votos a favor da proposta de asistencias pola concurrencia efectiva a sesións de órganos colexiados da corporación. Votos a favor 7, votos en contra 5. Queda aprobado o punto número 6. Punto número 7. Dación de conta de resolucións da alcaldía en materia de nomeamentos e delegacións. Alguna intervención? Sí, señor Bergondo. Segundo o exposto nos papéis que se me entregaron sin asinar, como creo que vostedes xa sabe, pretende escamotear ao pleno a capacidade de decidir e opinar segundo dos temas trascendentais. Por unha banda están as contratacións que corresponden ao pleno do Concello. Se aceptan a este pleno, non estaría ben que estivesen ali presentes os grupos da oposición? Semella que non. Semella que vostede prefire seguir a política de contratación de mandato pasado, contratando a dedo todas as obras e servicios, como aparece recollido no propio perfil do contratante do Concello de Carral, tal e como obriga a lei. No dito perfil do contratante obsérvase como dende xuño de 2011 ata 25 de marzo de 2015, última contratación que aparece publicada no perfil do contratante, aparecen 19 contratos, todos por procesamento negociado, sen publicidade, por un importe de 1.515.366 euros e 59 céntimos, máis IVA. Asemade, pode observade como os contratos repártense entre un reducido grupo de empresas que repiten nas adxudicacións. É unha política inaceptable de contratación en base a procedementos negociados sen publicidade fixo perder ás arcas municipais preto de €500.000 que poderían terse
é utilizado para mellorar a calidade de vida da veciñanza. A legislación establece que na contratación pública debe utilizarse o procedemento aberto, con carácter ordinario. Isto é así porque o procedemento negociado supón grandes limitacións aos principios de publicidade e concorrencia. Tanto é así que diversos estudios establecen que os procedementos abertos poden supoñer un 30% de aforro sobre o procedemento negociado. Polo este, só está justificado cando a licitación... Señor Bergondo, se non lle parece mal, eu creo que está centrándose no seguinte punto, non? No delegacións do pleno. Así. Si queren, se lles parece ben, vamos, este é unha dación de conta, polo tanto... Non, estou ben, estou falando con propiedade, xa me liou. Non se pase. Vamos a ver. Ten razón, non estamos falando da proposta de... está falando da acción, disculpe usted, señor alcalde. Non teño nada que dicir, ten razón. Non me paso. Non, ten toda a razón, perdone usted. De verdade. Sinto moito, perdone vostede. Se o sinte... De verdade. Oye, que o sinte. Non, sinto, moitas gracias. Estamos, perdón... Da acción de conta, non? Estamos falando do tema das delegacións de concelleiros e demais, non? Non, está falando da acción de contas. O punto, es que a mí tamén salteume o punto mesmo, perdón. O punto 7. Quere intervir? Eu non, perdón. Entendo que é onde se fala, onde se designan os concelleiros. É así. Ese é o punto, non sei. Ese é o punto, correcto. Bueno, eu para que se entenda o público vou decir que son como están repartidas as áreas. É a seguinte. Florinda Duarte, CERTE, doña Florinda Duarte, área de Educación, Traballo e Benestar. Don Manuel Montes Martínez, áreas de Medio Ambiente, Infraestructuras e Protección Civil. Don Alfonso García González, áreas de Economía, Industria e Urbanismo. Doña Margarita Ramiro Varela, áreas de Cultura, Participación Ciudadana e Voluntariado. Don Carlos Barbeito Rey, áreas de Obras e Servicios. E don Rubén Regueira Moar, Xuventude e Deportes. Ben, isto non teria que falar prácticamente nada, porque a acción que fai alcalde. O único que me chocan dúas historias, porque parece que se encheron aquí que se encheron aquí un montón, cada un ten tres ou 4 cousas que vai facer, debe ser para justificar o punto anterior, precisamente desos sueldos, pero realmente, por exemplo, que diferencia hai entre infraestructuras e obras e servicios? Que están dos puntos distintos. Don Manuel Montes Martínez ten Medio Ambiente, Infraestructuras e Protección Civil, e o señor Don Carlos Barbeito Rey de Obras e Servicios. E por outro lado, o importante é que os servicios sociais non aparecen por ningún lado nas concellerías. Aparece Traballo e Benestar, pero non sei se está englobado. Penso que os servicios sociais ten unha importancia moi importante, valga a redundancia, para que non aparezca englobada dentro de unha subárea de unha concellería. Nada máis, simplemente esas dúas cuestións. Infraestructuras son infraestructuras, obras e servicios son obras e servicios, mantenimiento dos servicios. O tipo de goberno así o entende e así consideramos é relacionado co que usted di, é dicir, o propio benestar leva consigo os servicios sociais, non? Así se chama incluso a propia consellería da Xunta de Galicia, que se chama benestar. Vai englobado todo eso. O octavo punto é a proposta da delegación de atribucións do pleno. Agora ten usted, quere seguir? Podo empezar, moitísimas gracias. Bueno, pois máis ou menos o que lle estaba contando antes. Vamos a seguir, ou prefire que lle volva a explicar, máis ou menos? Está usted... Vamos a seguir, moitísimas gracias. Bueno, existe reiterada xurisprudencia do Tribunal Supremo que sinala o carácter extraordinario do procedemento negociado e a necesidade de cumprida justificación destas excepcionalidades que o ampara, justificación que non ofrece o goberno local. Neste sentido, o Tribunal de Contas tamén ten sinalado que debe acreditarse o procedemento negociado e máis ventaxoso para os intereses públicos que o procedemento aberto, circunstancia que na meirande parte das ocasións é de imposible justificación, debido que no procedemento aberto pode presentarse ofertas calquera empresa que cumpra os requisitos, existindo máis posibilidades de obter finalmente unha oferta de maior calidade e menor precio. Por outro lado, pretende que o Pleno delegue tamén o establecemento e modificacións de precios públicos. Por que? Para así poder escamatear os gastos que teñen que pagar os nosos veciños.
ten medo e por eso fai as agachadas. É increíble isto de modificar precios sen debates, facer subidas sin argumentalas, igual que os seus salarios. Tanto traballo que xa se fai en 20 minutos cada 2 semanas, como a mínimo por 200 euros. É unha maravilla. Moitas gracias. Gracias a usted. ¿Alguna intervención máis? No, simplemente decir que na Xunta de Goberno Local é algo que se fai habitualmente esta delegación desde o pleno da alcaldía, pero consideramos que esta Xunta de Goberno Local, cando comece a funcionar nesta nova legislatura, deberá utilizar outros procedimentos ou non, ou continuamente utilizar negociados sin publicidade. En o Concello de Carral só se usa o negociado sin publicidade. Un sistema de contratación oscuro, no que se invitan a 3 empresas, que normalmente non se consiguen as baixas que nos outros concursos se consiguen, e eso supón un aforro importante para sacar do Concello, cousa que se están perdendo un montón de cartos por aí. É simplemente decir eso, consideramos que esta Xunta de Goberno Local, que vai a ter atribuídas as funcións de contratación, debe considerar que a forma de licitar os proxectos e as obras non é o sempre utilizado en Carral, procedimiento negociado sin publicidade. E como sabedes ben, como saben ustedes ben, a legislación chama a non utilizar este procedimiento salvo en casos excepcionais. E deben ser todos excepcionais en Carral e se usa continuamente. Muchas gracias. Bueno, votos a favor da proposta de delegación no pleno? 7 votos a favor. Contra? Ben, queda aprobado o punto número 8. Punto número 9. Proposta de derogación do Regulamento Orgánico Municipal do Concello de Carral. Moitas gracias. É moi importante dispor dun regulamento actualizado en canto a normativa e operativo, en canto ao seu funcionamento, que permita cumprir coas prácticas de bo goberno. Queda clara a necesidade de realizar un novo ROM, pero tamén está clara a necesidade de desenvolvelo de xeito colectivo entre todos os grupos políticos da corporación. Estamos convencidos que con diálogo e xeneralidade esta corporación consensuará as bases que rixan o funcionamento orgánico do noso Concello. Debo aclarar que o significado da palabra consenso, según a RAE, é un acordo producido por consentimento, repito, consentimento entre todos os membros dun grupo ou entre varios grupos, e non hai máis acepcións que esta. E dito isto, dende a Asamblea Cidadá de Carral propoñemos que o novo Regulamento Orgánico Municipal fose consensuado entre todos os grupos políticos nunha comisión non remunerada. Facer algo que se asuste no tempo, facer un regulamento a medida do noso Concello e os nosos veciños. E debería haber un compromiso por parte do Goberno que fora promovido con urxencia, xa que tendo en conta os tempos administrativos para as presentacións, reclamacións, todas esas cousas, como mínimo non o teríamos aprobado antes de novembro. Moitas gracias. Gracias. Bueno, eu simplemente tamén chamar a que se redacte se faga xa este novo reglamento. O anterior, a verdade, non sei, esta vez pasado, polo que me dixeron, o que pido que xa premura. Teñen vostedes moitas dedicacións exclusivas, moitas dedicacións de todo tipo, entonces se supón que isto o darán feito, como ben decimos, en tempo e forma. E non, de novo, que quede sine die aparcado hasta tal. Entonces, o que pedimos desde o Partido Socialista é que isto se faga rápido, xa, e contando, por suposto, ca xente da oposición. Sin cobrar. Moitas gracias. Así se fará por consenso e con ponderación tamén. Votos a favor da derogación? 7 por unanimidade. Moi ben, sin máis puntos que tratar, levanta a sesión. Moitas gracias. Gracias. José Luis, perdón.
perdón por... Estaba más nervioso con un plan. Está nervioso, que pasa Sí, que estaba nervioso con un plancito. Haberme perdido el si me vacinas, vacino, ¿no? No, sí, lo ven con propiedad, perdón, porque estaba perdido ahí. Vale.